Estades preparados? Sí. O primeiro que chegue ata aquí gaña a carreira. Preparados? Listos? Xa! Para, Rafa, para, que Nina mancouse. Que? Nina, tranquila, que xa estamos aquí. Onde te magoaches? Que podemos facer? Tutu, vai avisar a Tupa. Vale. Tens que quedar tombada e non mover a patiña. Nina, intenta calmarte. Pronto chegará a Tupa, xa verás. Mirade, xa chegan. Nina, xa ven tú para facerche a cura. Tranquila, meu amor, que xa está aquí a boa Tupa para que te poñas ben. Que foi o que pasou? Pois que estaba rodando ladeira abaixo e tropezou cunha pedra. Doelle moito esa patiña. Vouche tocar a patiña moi suave. Dime se che doe. Creo que está rota. Meu amor, temos que levarche ao médico para que te cure. Médico? Os médicos son os que ches andan cando te magoas moito ou te pos enfermiña. Necesitamos unha padiola ou algo parecido para que non teña que camiñar. Por que non a subimos con cuidado en riba de Rafa? Así non terá que camiñar. Paréceme unha idea estupenda. Todas as miñas ideas son estupendas. Vas ben, Nina? Sí. Imos velo, médico. Burimento. Nina ben, Nina ben. Non, Nina, non estás ben aínda. Pero mañá cúmprense as 3 semanas que dixo o doutor. Así que só tes que quedar quietiña un día máis. Nina xoga, Nina xoga. Dentro dun pouco veñen Tutu, Rafa e Linda e poderás xogar con eles. Queres que che lea un conto? Non, Queres que che cante unha canción? non. Hola, Nina. Ves, meu amor, xa están aquí. Como vos amigos veñenche facer unha visita. Nina de galo, Nina de galo. Non é un regalo, Nina, é algo moito mellor. Trouxemos unhas ceras para pintarche as caiola. Ai, ai, ala. Cada un imosche facer un debuxo. Ajá. Xa está. Nina, Nina, Nina. Sí, Nina, es ti. Nina, mira que ben me quedou. Árbore. Sí, é unha árbore que se ve desde aquí. Nina, sabes que é iso? Lanzanina. Sí, é o refabuloso lanzaninas. A que é o que máis che gustou? Meu amor, agora vouche traer a cea e despois tes que dormir, vale? Sí. Vai ser a última noite que teñas a escaiola, porque mañá imos ir ao médico a que cha quite. A que tes gañas? Sí.
A ver como camiñas, corazón. Se queres podes te apoiar en min. Parece que xa non che doe. Que ben, Nina. Xa estás curada. Mellor non brinques moito aínda, que é un pouco cedo. Sí que che gustaron os debuxos para que garde la escaiola. Onde a queres guardar? Dantanina! Dantanina! Nin falar, diso nada. Polo menos non ata que pasen uns días. Non quero o lanzaninas preto, entendido? Sí, sí, claro. Non te preocupes, Tupa. Oh. Ai. Con